importante a nivel estatal desta especie. Crían en lugares absolutamente inaccesibles, crían en acantilados y dentro de acantilados, en el interior de furnas. A veces resulta muy difícil localizar estas colonias. Esta en concreto no se ve. Esta hay que solo se veía por mar. Esta hay que, para controlar esta colonia, pues hay que estimar o número de parejas en función del trasiego de adultos. Entran y salen un determinado número de adultos, pues habrá, se estima que puede haber X número de niños de parejas. Aves ligadas a ambientes humanizados, a vilas, a ciudades, o borrego común, o pardal, muy abundoso. Si ven en regresión, pero muy abundoso. O cirro, o vencejo común, que es una especie que llama poderosamente atención de, por lo menos miña, me fascina este grupo de aves, los vencejos. Es una especie que inverna en África, aquí solo está presente en la primavera y verano, para criar, cría en edificios, en ocos, típicamente edificios, construcciones antiguas, tradicionales, los edificios de modernos, super chachiguales, no benefician nada a esta especie. Es una especie que contribuye a la presencia de poblaciones de vencejo en ciudades y en vilas, contribuye a reducir las poblaciones de mosquitos, porque se alimentan en bo de mosquitos. Un vencejo o día, pues, en una ciudad como A Coruña, pues puede haber varios centros de parejas de vencejo común que pueden comer pues, decenas de miles de mosquitos o día, mosquitos que no nos acabarán picando los ciudadanos. Esta especie es muy curiosa porque puede pasar varios años sin tocar tierra. Es una especie que está absolutamente adaptada a vida aérea, a forma de una forma de falciforme, una forma de guadaña, unas timoneras, una cola muy longa en forma de timón, y las patas, a evolución ya nos restringió a mínima expresión, porque una vida aérea no necesita patas, tiene unas patas minúsculas. Es una especie absolutamente adaptable a vida aérea. Cuando crían, cuando abandonan un niño, los polos, como no crían hasta el segundo o tercer año de vida, pues hasta entonces no pisan. Non pisan terra, non se pousan, viven no aire. Si, de feito, durmen no aire. Se elevan en altura, a tardiña, a unha altura importante, e describindo círculos, pasan a noite dormitando. Nunha especie de situación entre sol... Perdón? Non dice nada, estaba alucinando. Ah, nunha especie de adormecemento, realmente, unha especie de un semisono, algo así. Describiendo círculos amplios. En Arteixo, pues, crían varios edificios, moviéndose en ruinas. En Arteixo, pues, en el centro, pues, pueden criar varias decenas de parejas. A tardiña, típicamente, estás paseando, no sé, y es que los vencejos se elevan, no verán, cuando a las 10 y pico de la noche, cuando empieza a atardecer, empiezan a elevarse a la altura, describiendo círculos, a reclamar cada vez más alto, hasta que desaparecen. ¿Dónde están? Muy alto, durmiendo, para pasar la noche. O avión común, este é unha especie de afaría das andorinhas que está moi ligada a vilas, a cidades, cría en construcións, fai un nido de barro, bueno, realmente non é de barro, é unha mezcla de palla, saliva e barro. Esta especie, para facer o nido, vai a charcas, a humidades, recolle boliñas de barro, as mezcla con palla e coa súa saliva e as van a levar ao alero ou a repisa ou a construcción onde teña o nido. En Arteixo non criaba hasta este ano, se estableceu unha poboación reproductora pequeniña, pero é unha especie que en Galicia está en regresión. En Arteixo nunca criou, este ano se estableceu unha poboación en Vila Rodís, ali criou unhas cuantas parellas, pois na urbanización Solemar, se pusieron a criar pois varias parellas, o cal, pois unha vez. Merlo, un paxar moi conocido, típicamente vive en xardins, hortas, cerca de casas, moi confiado. A pega, tamén típica de vilas, de cidades, da familia dos corvos. Despois temos un bon número de especies de aves que se ven aquí en migración. É dicir, na súa viaxe entre os cuartéis de cría no norte de Europa e os seus cuartéis de invernada en África. Esas aves que non crían aquí, que crían en latitudes máis setentrionais de Europa, pasan por aquí, na súa viaxe en outono, na súa viaxe hacia o lugar no que van a pasar o inverno, en África. E na primavera, esa migración otoñal é norte-sur, e na primavera hai a mesma viaxe, pero en sentido contrario, sur-norte, dende as áreas de invernada africanas cara os territorios de cría europeos. E nesas viaxes, pois se ven por aquí. Limícolas,
popularmente conocidas como zancudas, son un volumen de especies que se pueden ver aquí, nos humedales, nas praias, desembocaduras de ríos. Este é a máis común, que é o corralimos común. Este é un corralimos menudo. Estas especies normalmente crían en latitudes moi altas, latitudes árticas, no entorno do Ártico, na tundra. Invernan, pois, normalmente en África, na costa atlántica africana. Por aquí se ven en inmigración. Moitos dos que chegan en outono son souvenirs do ano, que venen directamente da tundra, moi cerca do polo norte, e realmente non me escapan da presencia humana, porque probablemente na praia, na desembocadura do Bolaños, na praia de Alba, se encontran cunha persona e é o primeiro ser humano que eles conhecen, porque proceden de lugares tremendamente remotos. Un chorlitejo grande, moi común, chorlito volado. Este é un andarillo bastardo. Logo, paxariños de tamaño pequeno, normalmente son especies insectívoras que crían en latitudes medias e altas de Europa e pasan o inverno na África subsahariana, e por aquí se ven en migración. Esta é unha especie moi común, en agosto e setembro aquí, papamoscas cerrojillo. Zonas arboladas, de calquera lugar, pois, paramaios papamoscas. Se chaman así porque se alimentan, utilizan unha cola como percha e dende aí fan bos pequeninos, cortos, para capturar mosquitos, insectos. Tarabilla norteña, a especie tamén migradora aquí. Este é o mosquitero musical, a especie cría moi abondosa, aquí na Península Ibérica non cría, se ve en migración, pero é moi abondosa en Europa, dos pasariños máis abondosos que hai en Europa, en illas británicas hai moitísimas parellas, e aquí pasan todos por aquí, polo noroeste da Península Ibérica, ou boa parte deles. En agosto, setembro, calquera zona arbolada, pois, ferve desta especie. Está cheo desta especie por todos lados durante varios días, sobre todo con circunstancias meteorológicas desfavorables, borrascas do oeste, pois sedimentan masivamente esta especie. Este é unha curruca zarcera, este é unha collalba gris, esta especie aquí tampouco cría, se ve en medios abertos, costeiros, zonas lunares, sobre todo. Esta especie ten 14-15 centímetros de tamaño, e fan unhas migracións impresionantes. As collalbas grises que se ven aquí, en viaxe a África, pois probablemente teñan chegado aquí despois dun viaxe, dunha soa viaxe, transatlántica, dende lugares tan remotos como Groenlandia ou o noreste de Canadá. Esta especie, as poboacións desta especie do noreste de Canadá, de Terra Nova e de Groenlandia, invernan en África e pasan por aquí. Canadá, Groenlandia, Islandia, se arruta para unha especie 14 centímetros, 15 gramos. En oeste de Canadá, salto a Groenlandia, salto a Islandia, salto a Illas Británicas, Bretaña Francesa, Cornisa Cantábrica, Costa Ibérica, salto do Estreito de Gibraltar, Costa Atlántica Africana e invernado. Impresionante. A migración, a mí, é o fenómeno que sempre o fenómeno que máis me apasionou sempre das aves. Que cando era pequeno é o que máis me enganchou as aves. Aves invernantes son as especies que aquí non están máis que no inverno. Crían en latitudes altas de Europa, Europa Central, Europa do Norte, e aquí, pois, venen a pasar o inverno, buscando mellor clima, buscando alimentación. Non tanto, os motivos que fan que aquí cheguen especies invernantes, que estas especies do norte, do centro, norte de Europa, se desplacen ao sur de Europa, non é realmente o frío, porque as aves en xeral aguantan, demostran que aguantan en circunstancias extremas, pero basicamente é o acceso ao alimento. En centro Europa, en inverno, pois basicamente os humidais, os ríos, os bosques, os encoros están xeados. Entón, pois, non poden acceder ás aves acuáticas, non poden acceder ao alimento. Entón, pois, teñen que desplazarse por ese sur. E Galicia, pois, está situado estratégicamente para coller aves invernantes. Garza real, unha especie que aquí non cría, se ve en inverno. Ahora están chegando moitas garzas, as aves típicas de zonas húmidas, alimentan de peixes. Unha garceta, que é similar, pero máis pequena, de color blanco totalmente. Patos, que habitan, este é un porrón moñudo, que é típico de masas de agua doce, pois é típica de encoros en inverno. Cerceta común, ave moi pato moi común en Europa Central, se desplaza ao sur en inverno. Este é un pato cuchara, este recibe o seu nome polo pico, polo peteiro, característico en forma de cuchara, non é máis que un sistema de filtros para que deixe pasar a agua e retene o alimento. Este é un cormorán grande,
una especie que hai dos cormoráns aquí en Galicia, un moñudo grande, un moñudo cría aquí, é unha especie estritamente mariña, cría acantilados e nunca se ve en aguas interiores, nunca se ve fora de costas abertas, costas moi expostas. Este cormorán é un cormorán grande, non cría aquí, se ve en inverno, cría en Europa Central, Europa Setentrional, e ocupa máis, non tanto aguas mariñas, senón aguas máis, aguas doces interiores, en coros, fondos de rías, ríos, esteiros, etc. Este é o Martín Pescador, aquí non cría, tampouco, ven a pasar inverno e se ve frecuentemente en ríos e na costa. Ten unhas cores moi, moi bonitas. Este é unha gaviota argentea. En Galicia, aparte de cría unha especie de gaviota, que é a parte amarilla, pero en inverno se poden ver hasta 12, 15 especies de gaivotas. Non todas, sempre asociamos gaivotas con vertedeiros, molestias, suciedade, etc. Realmente non é así, hai moitas especies de gaviotas, algunhas delas son especies moi especialistas, nunca visitan vertedeiros, incluso hai especies que están especializadas en alimentarse de peixes, de macroplancton, especies que son pelágicas, que non se achegan á costa, para velas hai que salir a moitas millas en barco. Quer dicir que non todas as gaivotas levan a etiqueta de... Perdón? Ah, vale. Levan a etiqueta de vertedeiros, sociedades, molestas. Sí. Ah, vale. Este é un gavión. Esta é a especie máis grande, de gaivota máis grande do mundo. Se ve aquí en Inglaterra. Aquí non cría, bueno, empezou a criar en Galicia hai poucos anos. Este é unha gaviota redora. Ten unha anela de lectura a distancia. É 5 en Y, marcada volando. Este tipo de anelas se colocan... permiten que sean leídas con un telescopio a unha distancia de hasta varios centros de metros e permiten, sin capturar a ave, permiten obter un registro e de eso, esos datos, ao ir acumulados, se dan idea dos seus desplazamentos. ¿No? Este é un charrán patinegro, este é un colimbo grande, esta especie pues, típicamente inverna varios exemplares na zona da Praia de Alba, é un ave mariña, bueno, realmente cría en aguas interiores de Norteamérica, pero inverna en costas abertas, na costa atlántica europea. Os colimbos que se ven aquí crían nos lagos interiores de Estados Unidos e Canadá. Ten un mascato, un alcatraz, un ave mariña, nunca non se achega a costa normalmente. Este é un alca, un andarrio chico, único de aquí invernante común, en costas rochosas. Ten un vuelve piedras, unha especie que se alimenta de maneira característica dándolle a volta as pedras e capturando os invertebrados que hai abaixo, que aí é o seu nome, típica de costas rochosas. Este é unha gachadiza común, bisbita común, zorzal alirrojo, pequenos paxariños que veñen en inverno. Este é o niño pinto, lúgano, acabo de ver estes días os primeiros. Esta especie se alimenta moitísimo en inverno, cando veñen ocupa moitísimo os amineiros. Bosques de ribeira con amineiros, aquí no paseo fluvial se ve moitísimo, porque se alimentan das sementes das piñas fémina dos amineiros. E, bueno, e simplemente facer referencia a outra fauna invertebrada que tamén está presente, e para que le vedes, pois, simplemente unha idea, que son especies que vanse identificando, vanse atopando e van formando parte da riqueza de aquí. Especies de insectos que poden chamar a atención por un motivo ou outro e que, pois, conseguirei poner aquí unha pequena representación. Volvoretas, orden Lepidópteros, que é o das volvoretas diurnas, ten especies moi fermosas. Esta non ten nombre común normalmente, así que vos digo nombres científicos. Bueno, esta é unha Papilio macaón, esta é unha Polygonia album, chamase. Esta é a miña favorita, unha Diphyclides festamenia, hermosísima. Esta é unha Gnathisio, esta é unha Colias croqueus, esta é Enfidria saurimia.